Os mariñeiros de Aguiño verán cumprida unha reclamación histórica co proxecto previsto por Portos de Galicia na localidade para habilitar máis un centro de atraques e mellorar o abrigo dun porto que polas súas condicións se atopa moi exposto. Esta cofradía realmente se leva loitando bastantes anos, é algo que necesitamos porque é un porto bastante descoberto e ao mesmo tempo pois somos unhas cuantas embarcacións, ao mellor estamos ao pé de 90 embarcacións e creemos que vai sendo hora de que tamén teñamos un pantalán como Dios manda como calquera outro porto xa non digo de España, pero si de Galicia. A obra, que implicará un investimento próximo aos 4 millóns de euros a financiar en diversas anualidades, suporá unha mellora moi importante das condicións de traballo dos profesionais, que na actualidade vense obrigados a retirar as lanchas do mar, posto que non contan con zona de atraque. Vai desde lanchas ou embarcacións de 6 metros e pico ou 8, e despois se vai repartir un pouquiño o sitio para dar incluso para embarcacións menores de 5 metros e 6 metros. O sea que eu creo que é un pouquiño máis ou menos adaptado ao que necesitamos aquí. Por lo menos xa non digo en inverno que ao mellor que se teñan que subir igual parte das embarcacións, pero no que é no outono, no verán e na primavera, pois polo menos poder ter as embarcacións aquí e non depender dun remolque nin dun coche para realmente destrozalos, porque realmente subir as lanchas e baixalas todos os días é un gorro, mas ao mesmo tempo pois supón gastos maiores que tal e como están as cousas non queríamos soportar. Tras estudar diversas alternativas, dada a complexidade que presenta a actuación por mor das correntes e do fondo, Portos e Confraría consensuaron ampliar varios metros a rampla pequena do centro do porto e facer unha L cara ao dique exterior. Os profesionais agardan que as obras poidan comenzar nos próximos meses, unha vez o proxecto obteña os informes sectoriais dependentes doutras administracións.